Ola, neste vídeo vos explicar a proposta que no meu centro elaboramos para dar resposta a esas situacións como a que vivimos nos pasados meses de confinamento, xa sexa porque pechan un aula no noso centro, porque pechan todo o centro ou porque volvemos a estar nunha situación de algún tipo de confinamento. Primeiro, vamos a formular cales foron os elementos que nos levaron a deseñar esta situación e despois imos pasar polos distintos aspectos, como implementamos isto cos medios telemáticos que temos, que como vamos a articular isto coas programacións didácticas que temos, incluindo as específicas, como podemos traballar a motivación e, por último, que rol terán as persoas en todo isto. Entón, os principales elementos que hai que ter en conta é que o noso propósito é conectar o mellor posible os domicilios coa institución escolar, co noso colexio. Isto é un tema que quizá non tuveramos moi traballado e que podemos aproveitar esta experiencia para construir un pouco mellor. Entre estas dúas institucións atópase o noso alumnado, que son, en definitiva, os que van a recibir todas estas experiencias educativas que nos deseñemos. Son as persoas para as que traballamos, basicamente. E despois están tamén as persoas integrantes dos equipos docentes, que serán as que se encarguen de poñer todo isto en marcha para que ese alumnado saque o mellor partido posible. Ben, o elemento central que pensamos que ven a dar resposta a esta necesidade de conexión é a aula virtual, que afortunadamente en todos os centros temos xa instalada, simplemente temos que sacarlle o máximo partido que podamos. A aula virtual que temos instalada é o software Moodle e, como vamos a ver, ofrece moitas posibilidades para isto. A maneira que deseñamos no centro para organizar esta conexión da que falábamos é mediante un único curso. Independientemente dos cursos que podamos ter creados para as distintas aulas, imos a crear un curso extra que aquí, como vedes, chameille Second Life, pero podíase chamar de outra forma calquera, para dar un pouco esa idea de que é unha vida paralela na aula virtual a que estamos levando nas casas e no colexio. Bueno, vou vos ir enseñando os elementos que ten que ter este curso, no que vai estar matriculado todo o alumnado do centro e tamén todo o profesorado. Eso sí, é conveniente que unha única persoa do Departamento de Orientación, que pode ser a xefatura do departamento, teña os permisos de edición para coordinar todo o que se propón introducir aí, e que unhas actividades non se pisen as outras e que estean todas convenientemente configuradas. Entón, organizamos este curso en seccións. O ideal é que non vayan por asignaturas. Este curso será percibido para o alumnado como unha especie de club social. Esa parte social dos centros, que no mundo anglosaxón é moi común, dos clubes, e que aquí non temos moi explotada. A raíz desto podíamos crear unha estructura na que existe tanto no mundo virtual como no analóxico, pero que este mundo virtual é o que nos permite que funcione tanto en situacións de presencialidade, na que podemos combinar a presencialidade co virtual, como cando necesitemos tirar só do virtual. Entón, aquí, como vedes, coloquei unha sección chamada retos, nas que se poden colocar retos con números, retos con letras, retos de experimentos, de construcción de instrumentos musicais, o que nos pareza. Despois, outra sección chamada xogos, onde imos colocar todo tipo de xogos que nos vexamos que son adecuados, e despois introducindo de momento dous clubes como o club de xadrez, que especialmente agora que non se poden xogar partidas no centro pode ser a forma de non perder esta actividade, e un club de lecturas no que podemos poñer recomendacións e demais. Esta sería a estructura básica
que imos crear para que esta aula virtual artelle estas relacións entre estes 4 elementos que planteábamos ao principio. O seguinte elemento do que temos que falar é das programacións tanto didácticas como as programacións específicas cando se detecta algunha barreira de aprendizaxe, que deseñamos unhas estrategias para facer desaparecer esas barreiras. Entón, aquí é onde realmente personalizamos en función de non só das dificultades, senón dos intereses e incluso das fortalezas. Imos observando aspectos, por exemplo, podemos observar aquí un aspecto dunha dificultade para comprender a lectura. Aquí podemos observar nestes 4 un interese común para os xogos de rol. Aquí abaixo podemos atopar un interese común para desafíos matemáticos, que incluso podía estar relacionado con algún tema de alta capacidade. É dicir, imos ir creando estas programacións en función das situacións que nos detectemos. Isto é unha concepción máis amplia dos programas específicos de intervención clásicos que estaban orientados únicamente digamos, en plan clínico, a curar dificultades. Aquí o enfoque é diferente, é a dar resposta a unhas necesidades, xa sexan por intereses particulares, xa sexan por unha barreira que se atopou ou xa sexa por unha necesidade de desenvolver o potencial. Por tanto, terían cabida tanto un programa de apoio como un programa de enriquecimento como simplemente un club dunha actividade concreta. E como organizamos isto na aula virtual? Como imos organizar é, como podemos ver aquí, en grupos. Imos creando grupos, como vedes aquí, creei o grupo de dificultades de lectura, dificultades coas matemáticas, enriquecimento, e podíamos ir creando aquí todos os grupos que queiramos. Preguntaredes por que non creei un grupo de xadrez. Como dicía, vou explicar algúns elementos que nos permiten resolver situacións e depois decidimos como facelos, non? O ideal é a flexibilidade, non establecer unha única pauta para todo. Aquí creo o club de xadrez para que poidan participar todo o alumnado que teñan aquí ben colocado un enlace para xogar partidas, información e demais. Mentras que o grupo de dificultade de lectura, por exemplo, sérvenos para que a ese alumnado, ao chegar á sección de retos, saen os retos relacionados coa súa capacidade concreta para comprender textos. Isto lógrase mediante o acceso condicionado a actividades. Aquí coloquei 2 recursos, son páxinas que se chaman restringidas. Pódese restringir, como eu chamo, do dereito ou do revés. Podemos restringir un recurso para que só un grupo de alumnado ou un alumno concreto a vexa, ou, ao contrario, para que a vexan todos menos esas persoas. Con estes 2 elementos xogamos para que eles, ao entraren a aula virtual, vexan o que nós deseñamos especificamente para eles. A percepción deles, que saben perfectamente que non teñen por que sabelo, pero de saber que, porque falan co resto do alumnado, que xa é diferente para cada un deles, o único que perciben é que nos personalizamos a educación según nos consideramos que é o mellor para eles. O seguinte elemento que vedes aquí, isto que se ve neste bloque, Level Up, con un número 1 aquí, é un módulo moi interesante desta plataforma que permite gamificar. Esta estrela é un avatar de nivel 1. Nós podemos perfectamente meter outras imaxes, estas son as que veñen co módulo, veñen unhas estrelas, nós podemos poñer o que queiramos. Se vemos que ao alumnado lle gusta Pokémon, podemos poñer Pokémons. Se lle gustan, por exemplo, eu no curso de xadrez puxen as pezas, o primeiro avatar é un peón, despois pasas a cabalo, despois a bispo, e así sucesivamente. E este bloque permite relacionar actividades que eles fan na aula virtual con puntos de experiencia, de tal modo que se resolven algún cuestionario, algunha actividade, consiguen puntos. Van conseguindo puntos e cambiando de nivel. Con isto é unha ferramenta moi boa para a motivación. Moita investigación demostra que a gamificación potencia a motivación do alumnado, porque lles gusta subir de nivel, porque lles gusta conseguir recompensas. As recompensas non deben ser cualificacións, deben ser incluso recompensas negociadas coa familia, que poidan ter o postre que lles gusta ou que se nos ocurra,
Simplemente aquí imos ter o soporte físico no que levamos un rexistro dos puntos. Non ten por qué ser todo o que se consigue para puntos cousas que se fan na aula virtual. Se entramos aquí na configuración, imos ter a lista do alumnado, aquí damoslle en esta sección, en Report, entón aquí vemos a lista do alumnado. Bueno, só metín un par de alumnos ficticios para que vexades como funciona. Se pinchamos aquí na rodiña de configuración, permítenos meter puntos a man. Aquí podemos meter os puntos que queiramos, entón podemos relacionar perfectamente este sistema de gamificación coa aula física. Por cousas que observamos positivas na aula física, eles consiguen puntos de experiencia, por exemplo. Entón facemos unha coordinación de un sistema o típico de economía de fichas, coordinando todas estas partes das que falábamos, o alumnado, o colexio, a familia, é dicir, a aula física, etc. Outro módulo moi interesante que vedes aquí chámase Stash. Este módulo o que fai é proporcionar un sistema de o que se chama tokens, as típicas monedas que nos videoxogos imos conseguindo. Non vos lo vou mostrar agora porque senón estamos toda a mañá facendo vídeo. O que permite é esconder uns tokens pola aula virtual que eles consiguen, podenlle dar mesmo puntos de experiencia, ou cando xuntan algúns tamén poden conseguir algunha recompensa. Como digo, son elementos que temos para utilizar en cada situación como o equipo docente considere oportuno. Non sempre imos utilizar todos os elementos. Non se debe usar un elemento se non temos un claro motivo de para que o queremos. Como vos dicía, só nos queda falar do rol dos distintos membros do equipo docente, que nos observamos no noso centro que, sobre todo, o persoal especializado en apoio á inclusión non atopaba facilmente cal era o seu rol nunha situación de confinamento na que o alumnado entrega unhas tarefas virtuais, recibe información dos docentes, incluso se conecta a videoconferencias. Entón xurdían moitas preguntas, se eles teñen que facer videoconferencias paralelas, se teñen que ter outro curso virtual, se teñen que engadir máis tarefas a eso. Entón o rol que propoñemos aquí é que o profesorado especialista en inclusión, a L, PT, o xefe do departamento de orientación, o que van facer é, por unha parte, van ser asesores neste proceso de crear os programas específicos según as necesidades observadas. E van a ter un papel moi importante como figuradamente vendedores destes clubes. Eles vanse encargar con ese alumnado que temos detectado cunha necesidade concreta, ou ben porque atopa algunha dificultade, atopa algunha barreira ou non consigue desenvolver o seu potencial, entón imos actuar como vendedores para introducilos a estas actividades que imos metendo de clubes ou de retos para que se maximice esa práctica que eles van a facer e poidan ir ou facendo caer esas barreiras ou desenvolvendo o seu potencial ou a necesidade que nos observaramos. Como comentábamos antes, o ideal é que a xefatura do Departamento de Orientación leve a coordinación destes programas, os que, por suposto, tamén o resto do equipo docente aportará dende as programacións propias das súas aulas, que poden ter tamén un reflexo nesto, porque nos poden nutrir do contido que necesitamos para eses programas específicos. A raíz desta estructura que configuramos, establecese xa esa conexión que queríamos entre o domicilio e o colexio, que sería o mundo real, e o mundo virtual, que sería a aula virtual. Como dicíamos, é moi importante esta conexión. Máis que nada porque o que non podemos pretender é que de repente o alumnado necesite estar un montón de horas ao día conectados a unha pantalla. Temos que potenciar que moitos deses retos sexan en papel, que sexan cousas que fan na realidade, receitas de cociña, recoller recetas, cantas máis sexan mellor. A aula virtual vai ser
únicamente o punto de encontro de todas esas actividades. Vai ser o punto de comunicación cando non nos podamos comunicar presencialmente, e vai ser o elemento clave que pode artellar todas esas solucións, dando unha solución física a que poidan acceder facilmente familias, profesorado e alumnado. Ben, espero que con esta proposta teñades novas ideas para artellar tamén solucións nos vosos centros, que teredes necesidades diferentes as do meu centro. Veña, anímovos a que credes este tipo de solucións que nos van a permitir non só responder a unha situación concreta, sino que nos van a crear esas redes de colaboración que nos permitan buscar solucións a calquera dificultade que se nos pode presentar.